creemos que é fundamental que se lle reconoza ser un sector primario, porque desgraciadamente a día de hoxe non o son, e que con elo poidan ter todas as ventaxas dende o punto de vista fiscal e dende o punto de vista de as axudas que poden ter á contratación, eventualmente cando teñen carga de traballo, todos os mecanismos de axudas e de promoción dende o punto de vista de seguridade social, todos os mecanismos que teñen o sector primario tradicional. Este último ano, pois, contactamos con UPTA, falamos con Eduardo, e estamos dando intentar lograr algo que queremos que dé justicia, porque temos que pertenecer, como el mismo dixo, os bateeiros, é o mismo, son concesión administrativas, pagamos o mismo seguro do mar, non vexo diferencia ninguna porque temos que ter un trato discriminatorio, digamos. E nada, esperamos ter o apoio de todos os partidos porque creo que é algo de xusticia,